Se tivera a sensibilidade dun artista, isto sería unha obra de arte, pero non é máis que un anuncio de televisión. La obra del artista que presentamos es múltiple y variada. Aparentemente es un bosque irreal, de pura ficción. En realidad aborda un tema social que a todos afecta, los incendios forestales. Reflexionando sobre problemas de plena actualidad, Nando Lestón realiza un esfuerzo por explicar el mundo y situarse dentro de él. Nando Lestón nació en Canedo, Carnota. Actualmente tiene estudio en A Coruña, donde vive y trabaja. Desarrolló estudios en la Escuela de Artes Maestro Mateo, se formó en el taller de cerámica y realizó monográficos sobre pintura. Sus comienzos y proyección profesional están sometidos a trabajos de investigación en su estudio, encargos y pequeñas exposiciones. 10 años de aprendizaje de manera íntima, investigando y perfeccionando la técnica de cara a un trabajo más maduro. Su obra se ha expuesto en la Fundación Araguaney, participó en itinerantes de la Consellería de Cultura por la Sala Teucro de Pontevedra y la de Ourense, también en la Casa de Cultura de Sada, en la de Oleiros, de Noia y de Negreira. En un viaje a Túnez desarrolló el trabajo Mujer África, también exhibió su trabajo en la Escuela de Artes Pablo Picasso y en el Fórum Metropolitano de A Coruña, en los jardines del Museo Provincial de Lugo y en el Castillo de San Damián, en Ribadeo. Grazas por estar connosco en Espacio de Arte. Gracias a vos pola invitación. Segunda pel que presentas na Casa da Parra é unha mostra nacida tras unha terrible conmoción, a queima do Monte Pindo, vivida en primeirísima persoa. Sí, vivida en primeira persona, un domingo, no ano 2005, ali nos a Porta, disfrutando dunha tarde de calor, un dos sobrinhos se avisou de que había fume por detrás do monte e tal, e entonces foi cando sospeitei que estaba pasando realmente algo grande, e saín ca miña muller, furgoneta, cámara en mano, e puxeme a gravar. E efectivamente, cando chegamos ali, aínda sendo de día, había un auténtico desastre. O desastre avanzou moito máis pola noite. Dende ese primer momento, pensaches que ibas facer o que fixeches despois, ese enorme bosque? Non, que va, eso sucedeu días despois do incendio, efectivamente. Eu volvín a pasar por aí, visionei de novo a grabación, é dicir, o que realmente estaba medrando aí era a posibilidade de poder facer un pequeniño documento, guardalo, e máis adiante levarlle este documento aos nenos no colexio e poderlle explicar un pouquiño pois a temeridade de xogar co lume e tal, non? Isto fraguouse un pouco co paso do tempo, sobre todo visionando nova cinta e comentando con amigos o que había visto realmente, que eran troncos queimados, a desolación absoluta, e o que me conmoviu emocionalmente, foi o que me pasou. E despois dos lumes devastadores, só queda a desolación. Ti recolles eses esqueletes de árboles ennegrecidos e vístelos de cor, facendo resurdir un novo bosque. O traballo é tan complicado como divertido. É dicir, levantarme pois eso, do que estamos falando, que é a conmoción de poder ver o monte do lado da túa casa completamente calcinado e tal, cun negro carbonizado, e empezar a xogar con color na túa imaginación. É un proceso realmente complicado, pero naceu dun xeito bastante natural. O que estaba claro é que cando se fraguou efectivamente, xa definitivamente, a idea de poder facer o bosque, este non podía ser un bosque de lágrimas, un xeito choroso, un bosque negro, e non, sino todo o contrario. Buscar a potencia do color para poder olvidar e memorizar un bosque novo. E comentaches nalgúnha ocasión que cada pino encerraba 1.000.000 de verdades diferentes. Que verdades son esas? As verdades íntimas da humanidade, as verdades universales de toda a humanidade realmente, non? Quer dizer,
sempre me sometín á dictadura do que me iba contando o árbol, non? Dicir, era un pouco, a ver, por onde te podo cortar, por onde podo facer tal, non? Pero para chegar a ese proceso, si houve que escuitalo moitísimo, non? Escuitar o que ele me estaba falando, o que ele fora capaz de ver despois de tantísimos anos de medra, non? Era moi importante ter a humildade suficiente como a poder decir, efectivamente, este árbol, este ser vivo, encerra dentro de sí todas as verdades universales, todas. Porque seguro que cada árbol non che sirve calquera, seguro. Non, claro que non. Non calquera árbol sirve, pero non calquera árbol sirve para este traballo. Ten que emocionar. Tenme que emocionar, aí tiña que saltar a chispa igual que cando ves unha muller bonita, non? É dicir, da mesma maneira, é dicir, ten que haber unha chispa, entonces si se dou eso, falando de chispa, non? Si pasou eso, perdón, que houbo chispa entre algún árbol e máis eu, e entonces eu, xeito abstraendo quizás moito a imaxen que eu estaba vendo, era capaz de ver un poquinho máis alá que guardaba dentro, non? E sempre cortando un pouco polo amplio para despois non chegar ao taller e dicir, bueno, me pasei cortando, e non é como o pelo, non crece, non? A vez que cortas. E por fin ve a luz un proxecto, o sea, un auténtico bosque no que convertiches a Casa da Parra. Un proxecto, por certo, que pasou por múltiples vicisitudes. Podes contarnos algunha? Moitísimas. Pero, basicamente... Negaronte moitas veces... Basicamente foi un proceso primeiro de que eu tiña que facer un pequeno parón na pintura para poder levar a cabo este traballo, era de gran envergadura, e entonces a economía para este traballo eu non a tiña, non era capaz de abarcar, entonces o proceso foi petar algunhas portas e tal, a ver se se abrían, bueno, como criterio a Consellería ao final abriu unha súa, non? Esas foron as primeiras vicisitudes, é dicir, ir de porta en porta a ver se topaba un pouco a financiación, e logo unha vez que xa se pasou esa parte, é dicir, onde eu me sentía realmente feliz, porque vía como a institución pública se comprometía, non, para poder levar a cabo, logo chegou, os problemas chegaron máis a nivel local, non? É dicir, máis, por exemplo, a comunidade de Montes, tuve certos conflitos con eles, non? Porque tiña pensado traballar nun local que logo me pechaba a cabe tanto. Unha nave para meter árbores de 4 metros. Sí, pero é unha nave de uso común, e entonces tuvemos algunha reunión, pero bueno, desoíron absolutamente todo, e realmente a historia era para poder montar este bosque en Carnota, non? Entonces, de algún xeito eu decía, pero vos tendes que firmar este proxecto, por Dios, que para acá, non? Botademe unha man co tema da nave. E logo tamén, pois, un pouco desde o noso Concello non houbo predisposición. Sí, un propósito de axuda clarísimo, non? É dicir, que eu apenas necesitaba un pouco agua e luz, que non había máis que iso, porque ao final o tema do lugar de traballo estaba resolto con outras persoas, e por lo menos botarme unha man co tema da agua e da luz, non? Que era complicado, estaba unha nave ao lado do mar, por tal, era un pouco complicado. E bueno, e cero patatero, moita promesa, moito tal, pero ao final eu me tuve que buscar a vida con generadores, con tal, e dicir, bueno, foi un pouco epopeya duro, non? Pero está claro que neste meu caso e no de outros a fe move montañas. Neste clarísimo que sí. E ti creaches ao final o bosque para Carnota, porque a túa idea era como Guernica, tiña un árbore. Sí, xusto o lema cando intentei comunicarlle ao alcalde por primeira vez, non, que era o de, oye, si... E ademais me recordo perfectamente que estaba na Coruña e salín esa mesma mañán disparada para Carnota, porque se me ocurriu, dixen, si Guernica ten un árbol, Carnota vai ter un bosque. E esa foi a chispa que definitivamente me decidiu e me predispuxo, non? Me dixen, un bosque de Carnota para o mundo, non? E fun a contarlle ao alcalde, e bueno, a verdade que lle pareceu unha idea fantástica e tal, pero todo se traduciu nada de nada. Miserable das nadas, non? En fin. Dun espeso bosque poden saír cabaliños de mar, motivos marinos, alegorías africanas, literatura, avestruces, que ti as denominas así, cocodrilos.
Sí, sí, sí. Hai unha especie de fauna. O árbol é moi dado a guardar un animalario dentro, unha iconografía de moitos animales. E de repente a min o que me aparecían era mouchos por todas partes. É dicir, en canto cortaba unha pola e aparecían uns olliños e tuve que estar escapando dos mouchos. Xa che digo, o proceso é moi mental, sobre todo de moita abstracción mental para poder conseguir ver a forma definitiva. Sí. Falando de formas tamén, formas femeninas e masculinas. Por exemplo, o Cristo. O Cristo saliu da desgracia. O Cristo saliu porque realmente é unha figura tamén da miña iconografía que repetín xa en algunha ocasión en cuadros, en pintura. E que tes ali tamén, que teño ali, o autorretrato co fume. Sí, señor, tamén. E tamén teño antítesis, que é o meu autorretrato no inferno, que é o inferno de Carnota naquele momento, daquele incendio. E o Cristo a resurrección. E o Cristo é a resurrección. Pero é un Cristo pináster, é dicir, é un Cristo pino. Realmente, que a figura de Cristo para min é importantísima. Creo que ese Cristo queimado simboliza, sin duda, o desastre, non? Sin duda, ese Cristo queimado. Pero manteñamos claro, quero dicir, que ainda non sendo un home de moita fe, si a iconografía de Cristo para min é moi interesante como persona e como elemento iconográfico. Eu creo que a tratar. Sí, a tratar, importantísimo. Vendo o teu derradeiro traballo, consideraste un continuador de Land Art? Eu teño que dicir que non. O do Povera, sí. as materiais efectivamente, apuntas moi ben a referencias a artes que medraron en Europa, a movimentos que medraron en Europa. Sin duda, moitos artistas comulgamos da mesma expresión, do mesmo pensamento. E temos ese tipo de coincidencias. Pero eu teño que dicir con toda claridade que ainda entrando nese lenguaje, eu non son continuador para nada deses movimentos. E así ten un pouco de, eu creo, entendo, de arte povera e máis de land art, porque sí traballa con elementos que están claramente destinados ao desecho. É dicir, neste caso máis o árbol queimado, eso vai a ser tristemente viruta, non? Pero sí, o arte povera traballa especificamente con material pobre, e o que ten é unha clara oposición á mecanización, á industrialización e a tal. Eu por aí comulgo. E se ademais o que propón é unha comunión entre a obra de arte e o proceso mesmo, tamén, é dicir, para min o máis importante deste traballo foi o proceso. O proceso, sin dúda, onde aprendín moitísimo. Pero si ten, claro que ten, elementos de land art e máis elementos de arte povera, que si que ten, sí. E o propio labor no proceso, a propia labor dos animais, picando a árbore, tamén a tes e a explotas na exposición. Sí. Eu, o primeiro, vía todos esos furadiños dos vermiños e dos bichiños, dos insectos, todo, víos como un defecto. Si, bueno, aquí teño un gran problema. A árbore está toda perforadita, e entonces o que teño que facer é tapar furada. Era un traballo inmenso, inconmensurable. Pero pasou que probei común a traballar de arriba a baixo, o que empecé a ver foi unha especie de encaixe de cabariñas. Bueno, pero se aquí o que había era en principio máis unha monotonía no tronco, que va, se o que hai aquí é certa diversión, é dicir, se estes bichiños o pasaron ben, vamos, seguro que isto ten que salir redondo. Entón, o que me fixo o traballo que eu agradezco aos insectos foi que eliminaran a monotonía do tronco. E efectivamente aparecen, pero calados como encaixe de camariñas. Perfecto. E onde atopamos o duende do bosque? Esa parte máxica e oculta que a todos nos fascina. Na miña infancia, fundamentalmente. Eu son... Pero hai unha peza, concreta. É unha peza concreta que a chamamos entre un amigo e eu, Pedro Trasno. E o trasno como a parte que simboliza a maxia
a maxia do bosque, dos contos das lareiras, dos contos dos camiños, non? Todo ese megallo e tamén toda esa iconografía que temos tan riquísima, é dicir, se non aportara a parte máxica ao bosque, co trasno Pedro, algo estaría coxo. É evidente que un bosque te predispón a perderte tanto física como mentalmente. Así, polo tanto, é indiscutible que a maxia tiña que estar presente e está presente nos nosos bosques. O bosque animado de Fernando Flores, non? Maxia pura, non? Aí estaban os espectros e os fantasmas e tal, non? E digoche unha cousa, é dicir, o traballo do duende, aí prácticamente sí que non toquei nada, era simplemente unha raíz preciosa, unha peza encontrada na playa, que foi añadida posteriormente ao traballo, que eu quería, ao principio quería a parte máxica, que era a parte tamén máis humanoide, quizás, ou máis humana, máis antropomorfa, facer un xigantiño de 2 metros, non? Pero, bueno, estaba sin tempo e sin capacidade. E un amigo meu conseguiume esta raíz e realmente tiña un pequeniño xigantiño dun metro. Perfecto, fantástico, fantástico. E unha homeaxe ao mar, o carón do duende, un auténtico homeaxe. Sí, señor, eu vivo en Caldebarcos, son de Canedo, pero vivo en Caldebarcos ao ladiño do mar. Son moi afortunado, tremendamente afortunado. Entonces, tamén se dou que un dos veciños, un mariñeiro e tal, andaba por ali amañando as pezas, as redes e tal, e estaba con estos corchiños que nós tamén lle chamamos donetes, son para as redes, non? Son flotadores das redes, e de repente non fui máis que velo e imaginarme un árbol como unha especie de árbol de Navidad, donetes vermellos, donetes vermellos, todos pendurando das poliñas con fíos e creando un efecto de movimento, unha plasticidade, consigue que o árbol sea máis lixeiro. E a parte infantil que comentaches, ir cargando polo mundo coa equipaxe da infancia. La infancia es fonte inagotable de inspiración? A infancia é a única cousa que non ocupa lugar. Non ocupa sitio, podes trasladarte dun lugar a outro e non tens que levar equipaje porque todo vai dentro. Toda esa bagaxe, non? Eu creo que eu teño comprobado por obras de outros artistas e outros autores, escritores, músicos, que para eles a infancia sí foi tamén unha fonte importantísima de inspiración. É dicir, porque no caso da miña infancia, que foi unha infancia feliz, efectivamente, é unha infancia nun entorno privilexiado. Eu dicía unha vez ao meu amigo, si é verdad que din que todo se creou en 6 días, no 7º alguén descansou en Carnote, ali fixeron unha preciosidade de sitio. Entonces eu tuve unha infancia moi xenerosa e para min, con todos os recuerdos e as vivencias que teño, toda a materia que me envolviu, eu uso a ver continuamente, e sei que ven dai, é dicir, esa é a fonte precisa. O mesmo que a cor. O mesmo que a cor, é dicir, non para nada o meu lugar era así, pois 4 ou 5 meses ao ano, veña purito gris, moita chuvia, moito tal, pero o explosionar da primavera tamén era tremendo, eso queda perforado na retina, e máis eu creo que certo optimismo a hora de afrontar a vida. Eu creo que sí. Unha visión moi positiva dunha traxedia que asolou toda Galicia. E a parte do traballo escultórico, realmente ti es pintor. Pintas esas grandes e encendidas chamas de forte componente teatral, destacando a pura sexualidade. Como é a túa pintura e a túa obra anterior? Que ti es pintor. Eu son pintor antes que ninguna outra cousa, bueno, antes que ningún outra cousa son. Claro que sí, son pintor, non? E vivo da pintura, ese é o meu oficio. Ni siquiera sei como naceu. Ojalá o soupera. Creo que teño unha pequeniña idea de ver algunha vez gravados na miña casa, almanaques vellos, cousas no fallado do meu avó, imágenes, algunhas terribles de tal. Creo que a ficción polo dibuixo empezou aí, é dicir, moi tempraniño. Xa nunca o deixei. É verdad que sempre que conseguín ir fora, sempre me acompañei do lápiz.
a plástica en principio intenta ser sinxeliña, é verdad que dixeches ao principio que foi un traballo de investigación importante no sentido de que podome pasar meses no taller probando cousas, e non só unha linguaxe nova, sino o que é dominio dunha determinada técnica ou dunha determinada maneira de facer. E a experiencia lúdica, non? Por eses títulos. Por exemplo, Hércules Tower, a Caixa de Pandoro. A Caixa de Pandoro. Sí, claro, todos sabemos que é Pandora. Pero eu quería masculinizarlo, realmente. Dixen, bueno, pois sí, é verdad, é Pandora, pero eu vou facer un Pandoro. E realmente fixen a proba ca miña filla, e cando lle coloquei diante, a miña filla é pequeniña, e cando lle coloquei o cuadro diante, pois pasmou de certo tal. Pero a Caixa de Pandora, que era aquela que desata os tronos de todas as desgracias, todas as maldades do mundo, non? E o convertira nunha especie de fuegos de artificio. É dicir, bueno, do que sae desa caixa é unha especie de monstruito, pero con fuegos artificiales, non? Todo se lle pode dar unha doble lectura, a doble cara da mesma moeda. E máis madeira, a célebre frase de Groucho Marx, non? Que farías ti con máis madeira, non? Con máis madeira? Sí, 100 montes máis. Declaraches en algunha ocasión. Con máis madeira empezaría a repoboar hasta a porta da miña casa. Pero sí, cando depois dun proceso, porque foi longo, de casi 2 anos, rematei sobre noviembre de 2007, isto empezou no 2005, foron 2 anos e pico de proceso e tal, cando realmente me vin no que estaba metido, dixen, é que non só podo facer un bosque, é que isto é unha pequeñez, realmente. Hai unha parte documental, unha parte literaria de ti, escribindo día tras día a túa experiencia. A parte literaria, a parte fotográfica. Eu tiñalle medo a miña memoria, porque son un pouquiño desmemoriado. Entonces o que fixen foi ir anotando pequenos sucesos que se iban dando, e non era só unha memoria técnica do traballo, sino que era unha memoria miña particular tamén, e poder recordar en un momento que me pasou determinado día, non? Para o catálogo apenas se fixe unha pequeniña selección de textos. O que si é certo é que sendo o traballo duro, eu volvería a repetilo e facería 50.000 bosques máis, porque é posible, é posible. E con moito éxito. De feito, está pensado xa trasladarla, non? E a facerla itinerante. Sí, efectivamente, apuntas ben. Eso foi o que se falou desde a Consellería, o que se está mirando para poder trasladar. Está tendo moi boa acollida en Santiago, me vai informando cada 4 ou 5 días. Eu fun desconectando, pero sí, está tendo moi boa acollida. Eu que incluso van a ampliar hasta finales de mes. Estaba previsto que a sacaran sobre o día 18 e tal, e van a ampliar un pouco hasta finales de mes, pero sí está previsto que poda viaxar a Vigo, que poda viaxar a Lugo, e próximamente a Coruña. Que ben. Eso é fantástico. Outros proxectos nos que andes metido? Outro proxecto nunca me digan, eu é que me meto cada 2 por 3 Quero que fales do duende, ese duende no que te retratas, que está... Sí, habíamos falado aí atrás, en bambalinas e tal. Estamos en colaboración con unha amiga fotógrafa, efectivamente, Rosa Gallardo, que a partir do duende o Trasno Pedro, xurdiu unha idea de poder facer un flautista de Amelín. Un flautista de Amelín, e que ese fora o flautista que nos dirixira a todos hacia parte benéfica de cada un de nós, non? O sea, non os ratos, sino os humanos. Justamente, igual que libraba o pueblo dos ratiños, non? Que eran unha especie de infección maligna que tiñen ali, unha peste, pois o noso flautista Amelín quer efectivamente liberar de todo espectro malo, de toda historia rara e mala aos bosques e á sociedade en xeral, que boa falta lle vai. Sí. E como eliminas os incendios? Así unha parte, xa unha pregunta social, xa para rematar. Bueno, pois... Donde está a solución? Fomos espectadores, moitos veciños e máis eu, dunha catástrofe bastante importante. É dicir, a nivel de incendio e lume. A solución non é tal en canto xente con pouco sentidiño,
é pouco conocimento das cousas, é unha determinada maldade existente xa no propio xénero humano, pois se dedica a eso, a incendiar os montes, como se dedica a outras historias, non? Pero eu aposto polo que eu tiña pensado que era efectivamente levar o documento aos rapaces, é dicir, por facer boas personiñas, empezar a tratalas de xeito normal aos rapaces na escola, ensinándolle que a realidade debe ser dura, que hai maneiras de tratala, pero que hai cousas que son, como o lume neste caso, perversas, absolutamente perversas para o noso entorno. Ainda sendo que o lume foi o que nos fixo chegar hasta acá, como falábamos en algún momento, é dicir, esa parte de construcción do lume que é importantísima, innegable, é dicir, hai unha parte que é terrible. Entonces eu creo que podería explicar eso. O lume é fundamentalmente prevención. Se a Consellería de Rural está actuando en términos de prevención, eu creo que o que si hai que facer é cos nenos actuar en términos de prevención, explicarlle absolutamente a realidade, incluso facer algunha excursión onde se fai falta, e dicirlle que andar co lume é peligroso realmente. Non hai unha fórmula, ojalá houbera, pero está na condición humana ser un pouco disparatado. Pois, a ver se entre todos podemos facer algo. Entre todos, seguro, sin duda, estamos os uns para acompañarnos os De outros. momento, Carnota xa ten bosque artístico. De Carnota para o mundo. Moitas grazas por estar connosco no noso programa. Un placer, total. En Parajes dilapidados por el fuego hace hincapié la última producción de Nando Lestón. Recorre partes del monte que han vivido ese dramático castigo y a pesar de la temática trágica de su trabajo, sale un bosque animado y activo, donde se convocan todo tipo de extrañas criaturas. Búsquenlas en el colorista bosque en el que se ha convertido la Casa de la Parra por estas fechas. Muchas gracias por seguirnos y les espero aquí la próxima semana. Se tivera a sensibilidade dun artista, isto sería unha obra de arte. Pero non é máis que un anuncio de televisión.